Xosé Miguélez, obtendo o Premio Extraordinario Fin de Grado no 2011. Titulado na especialidade de son pola Escola de Imaxe e Son de Vigo no 2009, grao en Educación Primaria pola Universidade de Vigo, coa especialidade de Educación Musical e Audición e Linguaxe. Máster en Neuropsicopedagogía, trayectoria musical sempre vencellada á música tradicional galega, formando parte de diversas asociacións culturais como Fiadeiro, os Abrentes de Cerdedo ou grupos de música tradicional ou folk como a Charanga Vai de Baile ou o Grupo del Luar, a Bóbriga ou a última etapa de Quempallou. Ademais, teño que engadir que ven de organizar as xornadas da música de Terra de Montes, así que, bueno, agradezolle especialmente que este hoxe aquí porque sei o esforzo que fai, que leva 2 fins de semana a tope, onde acabou as tantas da noite. Bueno, o proxecto Música de Terra de Montes, que contarános el seguro despois máis en profundidade, pero dende a Gaga apoiamos completamente o proxecto e parabenizámolo por difundir esta música da zona de Terra de Montes. Así que, teño que presentar a ponencia. O relatorio que trae hoxe chámase Redescubrindo os gaiteiros de Soutelo. Botaremos a vista atrás para redescubrir a historia deste cuarteto da Terra de Montes mediante documentación original como as revistas da época, discos de pizarra, cos seus catálogos impresos ou mesmo algúns punteiros empregados. Todo isto acompañado de fotografías inéditas e datos que chegaron ata nós intentando aportar unha nova visión da historia do cuarteto, sen deixar de lado a figura de Avelino Cachafeiro, o gaiteiro de Soutelo. Así que, sen máis, agora sí, xa vos deixo con Rubén Troitiño. Boas tardes. Antes de comezar, pois a falar un pouquiño sobre a trayectoria dos gaiteiros de Soutelo e sobre Avelino Cachafeiro, en particular, dar as grazas a Gagá e máis a Álvaro por terme convidado no día de hoxe. Nada, xa vedes que fixen aquí un pouquiño, trouxen unha pequena mostra do que fun recopilando nestes últimos anos. Esta charla imos ver, sobre todo, imos centrar na figura do cuarteto e imos poñerlle cara tamén nomes a todas aquelas persoas que pasaron por ese cuarteto de maneira pois directa ou de maneira indirecta. Normalmente, cando pensamos no cuarteto, pensamos nos tres irmáns máis o pai, é dicir, en Avelino Cachafeiro, Bautista o tambor, Víctor Castor outra gaita e Fermín o bombo, pero houve máis xente involucrada nesta formación. A primeira fotografía que puxen aí para o título atopeina de casualidade neste libro de José Belver, que aparece como gaiteiros, creo que parecía gaiteiros de Galicia, ou ni siquiera aparece o nome propio dos gaiteiros. Está aquí, gaiteiros, simplemente. Gaiteiros, página 42, gaiteiros. E un día, buscando así, un catálogo de fotografías, dixen, anda, se temos aquí os gaiteiros de Soutelo. Pois é unha fotografía que a min particularmente encántame porque vese con todo detalle a eles, que normalmente son fotografías pequeniñas, pero é as posturas, as poses que teñen, esas poses que se levaban antes de punteiros arriba, non? Pois con isto quería abrir a charla, non? A ponencia. Aquí podemos ver as fotografías. Esta é unha fotografía familiar, aproximadamente dos anos 1915. Castor é o pequeniño, é o menor dos irmáns, que está ali a vosa esquerda. Está Avelino, máis a súa nai Dolores e o seu pai Fermín. Tamén está Isabel, que é unha das irmáns. Na fotografía de abaixo, que aparece coa monteira así cara atrás, está Fermín, que é o pai dos tres irmáns. Pois arriba a vosa dereita é unha fotografía deles cuns familiares a maiores. Imos pasar a unha pequena ficha de Avelino Cachafeiro,
simplemente para poñer en contexto de cando naceu o 26 de maio do 1899 e finou o 13 de abril do 72. Irmán de Regina, Marcial, Darío, Carolina, Isabel, Bautista e Víctor Castor. Eu baseime todo isto na biografía, na única biografía que hai publicada ata o de agora, que publicou Rivas Troitiño. Hai dúas, está a do 1977, que foi a primeira, que foi editada por Coca-Cola, porque as institucións aquí non apoiaban, e as editoriais que había, pois no ano 77, aínda estamos aí co tema do franquismo a voltas, e tampouco lle querían dar moito bombo a isto. Coca-Cola, que tamén estaba así un pouquiño que non sabía que iba a pasar con ela, pois dixo, bueno, imos a apoiar o tema do galeguismo para ver se nos podemos quedar aquí. Entón, pois aquí está a biografía, a única biografía que hai, cunha reedición do ano 2000, que cambian unhas cousiñas, os datos que non están correctos. Esta foi xa promovida polo Concello de Forcarei, máis pola Xunta de Galicia. Notase ben porque xa lle puxeron aquí os logos por detrás. Pero non lle cambiaron nada, é dicir, é o mesmo libro, solamente que o reeditaron. É a única biografía que hai do cuarteto, máis de Avelino Cachafeiro. A verdade é que é un gran traballo de Rivas Troitiño, que daquela non había, eu teño relación con ele, é unha persoa que eu admiro moitísimo. É o que me decía, ainda estiven con el onte nas xornadas, e dicime que antes non había internet, non podíamos coller o móvil e chamar a fulanito de tal, no, dame o seu número, que xa o chamo, pois collías, chamabas, non había deso. Agora sí, agora pasasme o número de un, falas, mandache unha foto por WhatsApp, daquela non había. Entón, que facía? Pois tiraba do que se acordaba a xente da zona, dos familiares, se había algún recorte de prensa da época, pois tamén aproveitaban. Entón, un pouquinho así, iba xunto dos familiares, preguntáballe e sacou esta obra, que a verdade é que el sempre di que é unha obra que escribeu moi novo e que non tiña experiencia escribindo, pero sí que é o que a min me deu a base para poder continuar un pouquiño co traballo de investigación. Vale, entón estes son os dous únicos libros que hai da biografía tanto de Avelino como dos cuartetos. Seguinte fotografía, ese é un icono, cando pensamos moitas veces nos leiteiros de Soutelo, pensamos tanto no cuarteto, dúas gaitas tambor e bombo, como nesta fotografía, que aparece aquí Castor. Tiven que recortar un pouquiño porque non entraba, pero decíame un dos familiares que Castor aquí non levaba zapato, levaba uns zocos de color negro, porque non había carto para mercar os zapatos, entón pois sacaron cos zocos negros. Aquí vese a Castor, non se ve coa gaita. Unha das preguntas que eu sempre me fixen foi se chegaron a tocar así, é dicir, ou simplemente se puxeron para a fotografía, porque a fotografía, se vos fixades, o fondo que é de estudio, non é unha fotografía sacada na rúa, é unha fotografía de estudio. Aquí Bautista ainda estaba coa caixa, non tiña tambor, pero un día tamén, navegando por internet, desto que estás facendo búsquedas, atopei a seguinte fotografía. Vamos a ampliar un pouquiño, a ver se me deixa. Non ten moita calidade, pero sí que vemos facendo unha procesión os leiteiros de Soutelo, aínda sen ser cuarteto de gaitas. Eu creo que debe ser unha das, polo menos que eu saiba, unha das primeiras fotografías que hai do agora mal chamado cuarteto, porque non é un cuarteto de gaitas, pero si da formación dos leiteiros de Soutelo, e aquí sí que se ve que non é formación todavía de dúas gaitas. O cuarteto comezou, según a autobiografía de Avelino Cachafeiro, polos anos 1919-1920, cando el regresou de Asturias, de traballar ali, foi cando formou, se mal non recordo, na autobiografía,
puña que eran os gaiteiros de Soutelo de Montes Hermanos Cachafeiro, que son así un pouco a empresa de Hermanos Cachafeiro Sociedade Limitada ou algo así. Pois esta é unha das primeiras fotografías. Despois xa incorporaría a segunda gaita da man de Castor. É unha pena que non teña localizada quen é a persoa que ten esta fotografía original para poder intentar buscar máis datos e sobre todo para poder digitalizar cunha calidade maior, non? A todo isto, se vos queredes dicir algo no medio, non vos cortedes, porque a mí tamén me gusta, a medida que vaya falando, pois se tendes algunha dúbida ou calquer cousa, podemos falar. Entón empezou a carreira do cuarteto. Empezou tamén unha estreita relación dos gaiteiros, sobre todo Avelino, coa Sociedade Artística de Pontevedra, Sociedade Artística de Pontevedra e co seu director Juan Serrano, o cal para min foi un dos pilares principales a nivel musical para o propio cuarteto. Empezaron a rodar coa Sociedade Artística de Pontevedra, empezaron a coller tamén fama. A maior fama que tivo Avelino foi a raíz do 28 de xullo de 1924, cando se proclama en Santiago o mellor gaiteiro de Galicia. Aquí podemos ver pois unha nota de prensa onde aparece aquí, non sabemos ben, bueno, despois teño outra imaxe, a mítica figura de Avelino Cachafeiro pintada por Castelao. Na nota de prensa simplemente engade pois que o primeiro premio foron 150 pesetas, é dicir, bastantes cartos para aquela época. De segundo quedou Celestino López, 100 pesetas, de Santiago, e de terceiro, na nota de prensa pon Pastor Cachafeiro, pero era Castor, o seu irmán, con 75 pesetas. É dicir, os dous irmáns, xa daquela, pois xa se lles puxo un nome de que eran moi bons gaiteiros, non? Aquí podemos ver o que vos comentaba antes. Esta figura que está no medio é o debuxo de Castelao, e o debuxo que está a vosa dereita tamén é un debuxo que é de Castelao, feito a carboncillo, está no Museo de Pontevedra. Son as dúas imaxes que se conservan de Castelao feitas por el pois un pouco en homenaxe a Avelino Cachafeiro. Destacar que nesta fotografía, na do medio, se lle damos a volta, en principio sairía pois o que ven sendo a cara de Rosalía de Castro. Pasa que hai que poñerlle un pouquiño de imaginación para buscala, porque non está moi clara. Se queredes teño aí a imaxe, se queredes despois vos achegades, intentamos buscar así. Eu atopo unha nariz, atopo un pouco de pelo, pero bueno, en principio está aí. Entón tamén un pouquiño pois darlle a imaginación e atopala. Agora vou empezar a dicir datas e fotografías que fun atopando, que o interesante aquí é ver de onde nacen estas fotografías, porque moitas veces atopamos fotografías dos cuartetos, fotografías de Avelino, pero non sabemos nin quen foi o fotógrafo, nin en que ano foi sacada, nin onde se botou a fotografía. Isto pasa moitas veces porque eu aí sí que son bastante crítico a nivel das redes sociais e das publicacións, que non ponemos as fontes. Entón, moitas veces unha persoa fai unha investigación, atopa algo, pero quere buscar a fonte para poder indagar máis e non atopa. Entón, bueno, xa nin falar do tema de Facebook, que copiamos as fotografías, despois as pequenas ampliámolas, vese pixelizada, non se ve, aí xa perdemos todo. É dicir, unha ferramenta que é moi boa, como pode ser unha rede social, para difundir, ás veces para a xente que facemos un pouco de investigación é nos complicado, porque empezamos a tirar do fío e non sabemos de onde ven esa imaxe. Pois unha delas foi publicada no 1924, o 25 de novembro, na revista Vida Gallega, que esta é unha das fotografías que teño eu en formato físico. Bueno, todo o que teño aquí é auténtico, é dicir, non é ninguna copia. Esta sería a revista Vida Gallega, é unha fotografía pequeniña que hai aquí, está o cuarteto.
vale, é moi pequenina, pero bueno. Depois, cando a vexedes en grande, unha curiosidade así, que eu fixándome un día así, parece que ten un can no pé dereito do Avelino, non se pode apreciar moito. Bueno, hai se vos fixades unha cousa branca cunhas mancheñas, parece un can, non sei se é cousa da fotografía que está manchada, pero bueno, é simplemente por curiosidade. Esta sería unha das primeiras fotografías dos gaiteiros que teño en formato físico, que atopei. A seguinte sería do 1925, que esta sí que non a teño. Non teño a revista, pero teño a fotografía, despois vos la ensino. Quero que vos quededes coa foto do cuarteto. Simplemente están ao pé dun cruceiro. Nada, quero que vos quededes con esa imaxe, porque depois vou vos ensinar outra. Vamos facer unha pequena comparación. Isto é na Franqueira, aínda que nalgúns sitios puña que fora sacada en Santa María de Olla, en Pontevedra, pero está mal o apuntamento. De feito, hubo un brán que dixen, pois vou intentar ver as localizacións das fotografías, exactamente. Perdona, sí. Eu recordo que era unha fotografía dos Outelos que levaba a filla tamén con eles, pero a filla non tocaba, e o pai deixaba de tocar o bombo e collía a filla a bailar. E tuve esa foto hai moitos anos, pero non fixen caso dela, desapareceu, porque nós fóramos tocar xusto por diante da casa deles, que tiñan ali un coche, ese coche fúnebre, moi tallado, que era maravilla. Estuvamos ali diante da casa deles e falamos como chama, mal recordado, o irmán, o Avelino. Estuvamos ali falando con ele, que tocamos aí na Carballera, aquela que estaba a pasar case de frente, como chama a festa esa. Onde fala a festa do gaiteiro, que é a festa, a Carballera será o do Parque de Venezuela, supoño, que está ali en frente da Praza do Gaiteiro, pode ser? Sí, pode ser. Indo ao pasar por diante da casa deles, había que coller unha pista á esquerda. A Carballera, unha Carballera enorme ali. Pero pasaron tantos anos, non me recorda todo o nome da festa esa. Pois paramos ali e falamos con ele. Porque o meu home, o final do meu home, era carpinteiro, e chamou a atención o coche fúnebre, ca talla que tiña, que era un coche alto. Era maravilloso. Pois esa foto, recordo o día que sacaba o pai e a filla a bailar na festa. De feito, Fermín, máis adiante xa volo por aí, o show que facía, porque non era un cuarteto de chegar, tocar e xa está, facía un pouquinho de show, pero sería moi interesante esa fotografía, é unha pena que... Non, claro, moitas cousas foron así, sobre todo... Claro, sobre todo, cando falo coa xente maior, para min a palabra clave que utiliza moitas veces é que cando se reformou a casa, cando se reformar das casas ou facemos limpieza e hai cousas que estorban e se tiran. Pois é unha pena que esa fotografía, pero está moi ben o dato ese, sobre todo para engadilo. Vale, entón, a seguinte fotografía do 1925 de vida gallega tamén que atopei foi do 20 de agosto, tampouco teño original, son bastante difíciles de conseguir, pero bueno, sabemos que polo menos están fechadas as fotografías, podemos saber máis ou menos eso, de que época é. Despois, máis para adiante, xa vos direi unhas fechas que son bastante importantes para o cuarteto, pero que se van seguir empregando esas fotografías, é dicir, intentamos botar a vista cara atrás e buscar as primeiras para despois poñer, pois mira, esta fotografía máis ou menos é entre os anos 20 e os anos 25, non? Que é o que a min me está axudando moito para facer a catalogación das fotografías. Un día buscando por internet tamén, parece que fago investigación de campo por internet, pero a realidade é como é, a xente publica cousas, a xente vende cousas, e atopei o seguinte tríptico das festas del Virgen del Carmen, e dixen, anda, pois mira, San Julián de Bastavales, en honor a Virgen del Carmen, e dixen, pois mira, do 1926,
pois vou ver que gaiteiros había ou que músicos había. Entón empecé a ver tal e atopei pois, os gaiteiros de Soutelo. Os gaiteiros de Soutelo a las 6 de la mañana, repito, porque despois hai que facer unha alborada ás 9:30, pero aquí pon, a las 6 de la mañana recorrerán el lugar y saludarán al funcionista de las afamadas y populares bandas Virión y Asados, Rianjo, y el cuarteto regional gallego, os gaiteiros de Soutelo de Montes, desde donde pasarán a tocar su diana, respectivamente, al atrio de la parroquia. Pois aquí estábamos o cuarteto, no 1926, madrugando, e tocando. A miña pregunta é se xa viñan o día anterior, ou... Porque, claro, estamos falando que eles tiñan coche. Eles non viñan andando, xa tiñan coche. Entón, pois este documento atopeino, é original, está en internet, publiqueino para que toda a xente que queira pois, consultar e ver pois, que poida facer. Simplemente como curiosidade. Outra das curiosidades... A foto que hai no calendario de fai 2 anos da Gagá dese ano en Cambados, e creo que cada nesas fechas igual viñan de Pode ser. Eles é unha das cousas que teño pendientes, que é facer un mapa nos puntos onde aparecen, sobre todo notas de prensa, onde aparecen que foron tocar. Se queredes despois offline ensino vos todas as notas de prensa, porque son 100 e pico, e sí que teño anotado máis ou menos os percorridos que facían. Os fotógrafos eran poucos, eran 4 Camaño, ao final Virxilio Viéitez, Pacheco, é dicir, non é como agora, que tes un móvil, sacas unha fotografía e xa tes inmortalizado para sempre iso. Daquela eran 4, entón seguramente aproveitaban, cando facían varias festas pola zona, había un fotógrafo de man, aproveitaban e tiraban varias fotografías. Entón, atopámonos, por exemplo, que en Cambados hai bastantes fotografías deles, porque seguramente aproveitarían o mismo día ou os mismos días para poder sacar as fotografías. Como detalle, así que me chamou a atención deste tríptico é rosquillas a los niños y bombones a las señoritas, que aparece escrito. Entón entramos en 1926, tampouco teño, desgraciadamente, a revista, pero é outra das fotografías que a mí me gusta moito, que é o cuarteto cun hórreo de fondo, que é tamén moi unha estampa das míticas estampas galegas que antes se facían os libros de estampas galegas, un hórreo, un non sei que, os gaiteiros. Pois esta podería ser utilizada tranquilamente para facer un libriño desos. Pasamos ao 1927. Neste ano hai un concurso en Vigo, concurso de gaitas, e os gaiteiros de Soutelo participaron. Iban como favoritos, ou polo menos é o que eles crían, pero non levaron o primeiro premio. Era un concurso de solistas, quedando gañador por 150 pesetas Constante Moreda de Lavadores, por 100 pesetas segundo premio Francisco Neira e terceiro premio Abelino Cachapeira, que Cachafeiro, con 75 pesetas. Aparece tamén aquí que tamén é un concurso de bailes, entón ímonos quedar xa cuns detalles que son os nomes de José Novás e Luis Medal, que aparecerán máis adiante. Entón, nada, quedadevos eso con Luis Medal e con José Novás, porque máis para adiante imos poñer pois cara a ver quen eran esas dúas persoas. E aquí empeza o que eu lle chamo o Sálvame Deluxe, porque non sei se coñecedes a historia desto, que parece ser que non quedaron de acordo, e os gaiteiros de Soutelo pois foron á redacción do periódico El Pobo Gallego pois con unha intención de protestar polos resultados. Non nos parece lógico que pasou. Entón, ali se presentaron. Vou vos ler, se queredes un pouquiño, pois o xabón que lle dan aos gaiteiros de Soutelo, espera que movín isto, que pon: anoche, terminando el concurso de gaitas, vinieron a nuestra redacción los famosos gaiteiros de Soutelo de Montes, acompañados de un nutrido grupo de admiradores.
é dicir, non viñan solos, senón que viñan con máis xente, venían a protestar contra el fallo del jurado a los gaiteros de Soutelo de Montes, los más afamados de Galicia. Solo les concedieron el tercer premio, cuando merecieron el primero, otorgando a los gaiteros de Lavadores. Según manifestaron nuestros visitantes, los gaiteros de Soutelo de Montes, no obstante estar contratados para las fiestas de la Peregrina, oye, que están contratados para a festa da Peregrina, pero non gañaron, na festa da Peregrina e nas grandes festas íbamos mellores, pero parece ser que neste concurso non. Como unha prueba de consideración a Vigo, acudieron al concurso desta tarde confiados en que se hiciese justicia. No parece, por lo que nos dijeron, que fuese así, y ante esto nos rogaron que hiciésemos pública su protesta. Los gaiteros de Soutelo de Montes tuvieron la atención de agradecernos mucho, de obsequiarnos con la alborada Rosalía de Castro ejecutada con admirable justicia. Es decir, chegaron ali, foron protestar, e ainda por riba que vimos a Vigo a concurso, e que estamos contratados para as festas da Peregrina, non gañamos. Como pode ser isto? Eu dicía, porque agora empezou Sálvame, porque agora, entre nós, pois, tiraban os cuchillos no Facebook, pero daquela non había redes sociais, entón que pasaba? Pois nota de prensa para arriba, nota de prensa para baixo. Seguindo nota de prensa. Anterior foi o 14 de agosto do 27, que foi a dos gaiteros de Soutelo. Agora é o turno de Constante Moreda, do 18 de agosto do 27. Non a vou ler, simplemente vou dar así os detalles de, bueno, que o gaiteiro foi o gaiteiro gañador no concurso e retou a Francisco Neira e a Isaac Marcuño a medir, poño entre comillas, as súas habilidades gaiteiriles. É dicir, pois se non estades de acordo, reto un duelo, facemos outro concurso e a ver quen realmente é o bo, non? Isto foi o 18 de agosto. 19 de agosto. Señor don Constante Moreda, sobre el reto de gaitas. É dicir, que isto está collendo xa, pois, un valor bastante potente. Isto é unha resposta de Francisco Neira, o gaiteiro dos Queixume dos Pinos, nun ton bastante sarcástico, non? Que se refire a Moreda como respetable maestro. Simplemente rexeita o reto, di que xa está, o sea, que non hai que darlle máis voltas. Pero, o 20 de agosto, valgo a ver outra vez cartas ao director de Avelino Cachafeiro e Castor Cachafeiro, dirixido a Moreda, aceptando un novo torneo coa intención de que o xurado non teña membros vigueses. É dicir, facemos un reto, pero o xurado non pode ser de Vigo. Non vai a ser que haxa tongo. Imos poñer dúas pezas obrigadas. Unha é Alborada de Veiga e outra é Rosalía de Castro. E despois firman Avelino Castor. É dicir, se queredes facemos o reto, pero non pode ser o xurado de Vigo, non vai a ser que haxa algún infiltrado por aí e que volva a salir rana o concurso, e poñemos dúas pezas obrigadas. A cal, o 21 de agosto do 27, hai unha resposta de Moreda, de Isaac Marcuño, gaiteiro dos Queixume dos Pinos, que antes falei del. A igual que o seu compañeiro, a misiva ten o xocoso referirse a Moreda como maestro barbeiro, porque decía, eu pensei que eras maestro, pero pensei que eras un maestro barbeiro, non maestro de gaita. E si que acepta o reto tamén lanzado polos gaiteiros de Soutelo. E aí remato o que atopei en prensa. En principio non se chegou a facer ningún reto. De feito, creo que os gaiteiros de Soutelo pois dixeron, mira, nós estamos moi ocupados, temos moitas fechas de actuación, nós estamos como se estiveramos en xira, non podemos pararnos a perder o tempo aquí a tocar. Xa está, non somos os que somos, somos as festas da Peregrina, somos os que estamos contratados. O ano seguinte ven o primeiro golpe a formación do cuarteto, que é a morte de Fermín Cachafeiro, do pai dos irmáns. Neste caso, o cuarteto púdose desfacer, pero como tiña en relación coa Sociedade Artística de Pontevedra, entrou no seu lugar Charrone, chamabanlle Charrone. Eu en notas de prensa atopei dous nomes, que un é Antonio Ferro e outro é José Ferro Bóveda, polo cal eu deduco que é José Antonio Ferro Bóveda,
que era tamén membro da Sociedade Artística de Pontevedra e tiña algo de relación, parece ser, co Teatro Principal de Pontevedra. Preguntei, pero non teñen datos, porque houbera aí atrás, parece ser, un incendio e demais, e perdense moitos dos datos. Pero, bueno, polo menos aí ponemos o primeiro nome a un dos membros do cuarteto que xa non eran os 4 orixinais, os 3 irmáns máis o pai. Entón, pois eso, deixamos os 3 irmáns, morre Fermín e entra Charroni no seu lugar. O cuarteto sigue tocando. Antes vos dixen, quedadevos con Luís, co nome de Luís, quedadevos co de José Novás, quedadevos co tema da fotografía do cruceiro, e quedadevos tamén, vai ser moita información coa que tendes que reter, pero quedadevos tamén con esta data, 27 de marzo de 1928, porque depois ao final imos facer un pouquiño de memoria para encaixar unhas pezas do puzzle que teño aí todavía no aire, que non acabo de... tampouco eu de encaixar. Aquí temos unha nota de prensa da vida gallega do 1928, pois no cal dáselle o pésame un pouco á familia sobre a morte de Fermín, o pai dos gaiteiros. Tamén atopamos nesa época pois un accidente que tiveron automobilístico. Imaginaos canta xente había daquela con coche que chocaron con outro cunha veciña de Pollo, chocaron os dous e, bueno, saliron ilesos, pero, bueno, chamou a atención porque os coches daquela non é como agora, xusto a toparse dous. Tamén hai que pensar que as carreteras non eran como as de ahora, e as carreteras eran máis estreitiñas e tal, pero é curioso, non, que naquela época os accidentes de coche e xusto lle tocou a eles, a Abelino máis o irmán, se mal non recordo. Atopamos tamén máis fotografías no 1928, aquí xa morrera Fermín, siguen utilizando a fotografía de Fermín co bombo, entón xa sabemos que é moito anterior. No 1929, Abelino casa con Josefa Cortizo, ao que lle chamaban a súa musa. De feito, Abelino, cando ela morreu, deixou de tocar, dedicouse a facer poemas e demais. Foi como, para el, según me contou a familia, máis Rivas Teitiño, pois foi unha perda da súa compañeira que sentiu profundamente e deixou de tocar, colgou a gaita e solamente a utilizaba pois en actos privados ou cando era cousa de amigos, pero xa non solía ir a festas a tocar. Pasamos ao 1929 e atopamos xa unha fotografía onde xa non está Fermín. Aquí xa non está Fermín. Entón, o bombeiro que está aí é Charroni. Vale? Isto é en Bouzas. Seguramente xa estarían por Vigo, porque nesa época ven a súa viaxe ás Américas, no barco Sierra Córdoba. Este é o interior, esta fotografía do interior dunha das habitacións do barco Sierra Córdoba. E aquí empeza a gira dos gaiteiros de soltero polas Américas, onde podemos atopar unha revista en 99, onde se pode ler unha entrevista que lle fixeron a Abelino Cachafeiro. Esta entrevista para min é moi interesante porque aporta uns datos que despois, entre a data que vos dixen de 1928 da morte de Fermín máis isto de 1929, e o que despois a min todavía non me acaban de cadrar para o tema das grabacións, que o vamos ver despois, o tema das grabacións. En principio eles gravaron no 1928, pero con esas dúas datas, entre a morte de Fermín máis a entrevista que lle fixeron no 99, estánme bailando as datas. Entón non o teño eu todavía moi claro. Eu sempre que digo isto, pois lanzo a pregunta se algún ten máis datos ou lle apetece investigar sobre isto, pois genial, porque, bueno, eu sigo facendo investigación sobre isto, pero non dou todavía coa clave que me poida dar luz de cal foi a data diso das grabacións. Entón, pois nada, esta entrevista despois vou a dicir porque me parece tan interesante.
No 1929 publican esta fotografía, está en Conbarro, e nada, a revista Céltica simplemente publica que os gaiteiros de Soutelo van vir, é dicir, xa é un adianto sobre iso. Nese ano, bueno, eles foron a América e levaron dous murales que poñen detrás. Unha era, bueno, eran uns murales de Camilo Díaz Baliño, foron pintados por mediación de Castelao. Castelao díxolle, según pon as notas de prensa, a Camilo Díaz, perdón, que os pintase, que iban facer unha turné polas Américas, e se lles podía facer uns cuadros para poñer detrás como unha estampa de Galicia. Entón, eles iban tocar os centros galegos, puñan por detrás era un pinar, era, se mal non recordo, era a igrexa de Marín e tal. Entón, eles puñanse, tocaban, entón, para evocar un pouquiño esa sensación de estar en Galicia ainda que estiveran nas Américas. No 1929 tamén dicir que, bueno, que embarcaron, aquí aparece cando embarcaron, o 1 de novembro do 1929, e na seguinte imaxe podemos ver que a teño en formato físico, a teño en formato físico, e que chegarían o 20 do mesmo mes xa directamente ali. Esta é a revista, e nada, esta é a fotografía deles, onde xa vese a Charrone, xa non está Fermín. É unha das revistas orixinais. E pois aparecen máis revistas célticas, porque eran revistas impresas para dar información sobre o que iba a pasar ali en Bos Aires, e aparece unha serie de tiradas a continuación. Estas revistas todas están en formato digital en internet, pódense consultar. Hai moitísima información, tanto dos gaiteiros de Soutelo como de outros gaiteiros que foron, agrupacións que foron a Bos Aires. Esta é a revista, perdón, do 10 de novembro, e depois atopamos a revista do 25 de novembro tamén, pois que os gaiteiros de Soutelo ya son nuestros huéspedes. E aparecen os gaiteiros de Soutelo aí nunha comida con toda a executiva do Centro Galego. Podedes ver aquí máis tamén. Aí está. E a vosa dereita un cartel pois da actuación que iban facer, non? É o cartel do debut. É dicir, aquí este é o primeiro cartel do debut en Bos Aires. Entón, nada, foron o venres 29, en principio iban tocar todos os días. Aproveitando que os tiñan ali, todos os días iban facer unha función. Simplemente vou ir pasando así, porque aparecen algunhas novas do debut. Aquí sí que aparece que os títulos das paisaxes, un é Paisaxe Luar e outra é Aldea Gallega. E esta revista, que non tampouco fun capaz de localizar en formato físico, aquí xa son portada da revista Céltica, onde pon que tocarán o venres 20 de decembro en honor á colectividade galega no Teatro Avenida. Entón, chamou moitísima atención pois a importancia que lle daban, non? Que viñeran os gaiteiros de Soutelo a Bos Aires, primeira páxina, e despois dentro máis fotografías, eles coa xente de ali. Isto son unha homenaxe que lle fixeron a sociedade residentes do Ayuntamento de Forcarei, o Concello de Forcarei, de onde eran eles son de Soutelo, pero pertencen ao Concello de Forcarei. E nada, aquí outra fotografía na mesa, todos charlando. Na seguinte, que é de 1929 tamén, estamos todo o rato ali en Bos Aires. Aquí sí que xa se pode ver na fotografía central, que é esta de aquí, aí está, unha das paisaxes pintadas. Entón, eles puñan ali, hai un quinto membro, que era unha rapaza coa pandeireta, que seguramente era do Centro Galego, que se puxo para a foto, o mellor podería chegar a tocar con eles ali no teatro, pero é o que vos dicía antes, puñan o fondo, eles puñanse diante, aproveitaron para facer unha fotografía así tamén de típica estampa galega, que chamo eu, que me gustou o nome, que depois ensino vos máis que teño por aquí. Aquí están tamén alá,
E outro anuncio de ningún gallego residente en Montevideo debe quedarse sin visitar Teatro Ártigas de los días 3, 4 o 5 de enero porque van a actuar os Gaiteiros de Soutelo. E aquí máis noticias de que eso, de que iban a aproveitar esa que estaban naquela en Bos Aires, pois aproveitaban para moverse tamén en América. Vale, entón, vale, aquí está. Aquí fala da visita dos Gaiteiros de Soutelo a Córdoba, Cruz del Eje e el Rosario, é dicir, dentro do propio tour. E a despedida, aquí xa é unha despedida dos Gaiteiros de Soutelo. Na biografía publicada por Rivas Troitiño pon que debutaron o 28 de febreiro de 1930, pero non debutaron antes, como podemos ver, en esa fecha, o 28 de febreiro de 1930, cando eles se despiden. É dicir, ainda que poña que debutaron, non, é cando se despiden e marchan de ali. A seguinte encántame, teño en formato físico, pero gústame moitísimo o titular, que é La vuelta de los juglares modernos, que esta é a fotografía, e a mesma aparece a rapaza, teño aquí, espera, aí está, aquí vese mellor, esta é a revista, e tamén están eles cun dos fondos, e a partir de aí xa regresaron para Galicia e seguiron. Agora vou vos pasar unha serie de fotografías, simplemente para que as vexades, porque tampouco me quería parar moito. Outra das fotografías, aquí xa se lle pode intuir o bigote a Avelino, aquel famoso bigote que tiña. 1930, Mundo Gráfico tamén saca a mesma fotografía. Aquí hai outra, no 1931. Isto todo é prensa, que está digitalizado no Galiciana. 1932. Esta revista a teño en formato físico, non aquí, porque non é como esta, son revistas bastante grandes, entón, pois para traer, é un pouco incómodo. E no 1933 morre Bautista Cachafeiro e outro irmán. Entón xa quedan solamente os dous irmáns tocando a gaita, Castor e Avelino Cachafeiro. Entraría a formar parte do cuarteto Francisco Viéitez Fírvida, que este señor de aquí xa de maior. Francisco Viéitez Fírvida naceu en Soutelo de Montes o 4 de 8 do 1917 e morreu en Madrid a finais dos anos 80. Emigrou, estivo en Venezuela moitos anos. De feito, eu falei moito co fillo, que morreu fai uns anos por culpa do Covid. Despois vos conto a historia, porque a verdade é que para min foi unha persoa moi especial, o fillo de Francisco. No 1933 aparecen outra vez en la revista La Vida Gallega, e no 1933 aparecen no programa das festas do San Froilán. Os Gaiteiros de Soutelo, que teño aquí o programa das festas, foron tocar o San Froilán en Lugo. Entón, nada, se algún día se volve a facer o cuarteto de gaitas, pois estaría moi chulo leválos ao San Froilán para rememorar aqueles anos. Seguiron tocando e atopámonos co 1936, co estourido da Guerra Civil, e aquí xa a partir de aí pois a figura do cuarteto pois xa deixou de tocar como tal. Foron a tocar as Olimpiadas Populares de Barcelona, foron tamén coa sociedade musical coa sociedade artística, perdón, e nada, instaurou a Guerra Civil, pillounos ali no medio, fixeron para vir outra vez para Galicia, pero mandáronnos por Madrid. A verdade é que foi bastante caos, porque non sabía moi ben como estaba sendo a guerra. Nesta nota de prensa podes ler que esta non é, espera, aquí está. No obstante, los gaiteros consiguieron internarse en el referido país hace un mes y pico, porque pasaron a Francia, despois a Barcelona, baixaron a Madrid. Foi un pouco caos para eles. Eles foron capaces de pasar, pero poñen aquí, las mujeres que iban con los de la Olimpiada se hallan confeccionando ropa para el Ejército Rojo, es decir,
iban varios, algúns foron ao frente, de feito Charrone perdeuse a pista, uns din que foi a loitar na guerra, que os irmáns regresaron, e aí foi onde os gaiteiros de Soutelo pois se desfixeron como tal. Pero atopei unhas noticias do 1939 onde aparecen os gaiteiros de Soutelo tocando nunha festa. Entón, non sei con que formación irían nas festas do San Roque. Non sei con que formación irían, e tamén no 1941 tamén aparecen os gaiteiros de Soutelo como tal tocando nunha festa. Entón, aquí sí que xa perdín os datos, non sei, supoño que serían os dous irmáns, seguramente o bombeiro, o percusionista, o bombeiro, pois, en principio, eso, marchou a fronte a loitar, pero esos datos sí que os descoñezo, entón, sempre os collo por pinzas, porque é o que eu creo, entón, pois iso. Entón, nada, xa saltamos a morte, directamente a Avelino Cachafeiro, pois que falece o 1972. Paso rápido, porque senón vou me liar moito. Avelino Cachafeiro, empresario, músico, poeta, escultor e poeta. Como empresario tivo Changui, que era un bar, sala de festas, tivo cine tamén, tivo un surtidor de gasolina, aquí podese ver co seu bigote, co seu famoso bigote. Como empresario, pois, o que usted comentaba, tiña unha funeraria. Aquí podese ver diante dunhas lápidas. Comentábame un dos familiares que seguramente esta fotografía aproveitou para copiar a formato das lápidas para facelas noutros lados, porque isto non é en Soutelo de Montes. E como pintor, pois podemos ver, ten varios cuadros, un deles, é o autorretrato que se lleve aí coa súa monteira, o seu chaleque e coa gaita ao lombo. Como escultor, pois hai varias cousas, o que máis se conserva é unha das últimas obras que fixo, que está no bar aínda do gaiteiro, que é o de Voando Casas da Vida, que se aproveitou despois para o libro de poemas, que non se pode visitar porque está custodiado pola familia, pero bueno, aínda se conserva. E depois, como poeta, editou un libro que é este, Voando Casas da Vida, un total de 42 poemas. Eu teño este, que está firmado, foi adicado. El normalmente cando adicaba os poemas, cando adicaba os libros, pois puña un pequeno poema. Aproveitaba e pois puña unhas palabras, firmaba e puña a dedicatoria a quen iba, non? De feito, se buscades por internet, hai un libro que se vende deste que costaba 150 euros. Como anécdota, Carlos Núñez subeu, creo que fora polas letras galegas, pois algo de Avelino, o que o vende pois debeu no ver e dixo, ostras, teño aquí unha xoia, e agora véndese por 1.500 euros o libro. En un dos comentarios que pon é que móstrame un solo libro que está firmado por ele que teña un poema inédito e tal, pois mira, hai aquí un. É dicir, e había máis, porque de feito a familia dicíame que normalmente cando viña, pois, vouche adicar, pois toquei a gaita non sei que, tal, os ventos non sei que, tal, e firmaba Avelino Cachafeiro, un libro adicado, é dicir, que hai libros adicados por aí, podes mercalos, cada un ponlle o precio pois que estime, pero bueno, 1.500 euros son moitos cartos. Os gaiteiros de Soutelo, canto e baile. O que me comentaba usted de sacar a bailar, pois isto facía Fermín. De feito, hai unha nota de prensa que pon aquí que Fermín deixaba o bombo no chan e sacaba a xente a bailar. De feito, cantaban tamén e facían un pouquinho de espectáculo. Deixaban o bombo, cantaban, sacaban a bailar a xente, pois para darlle un pouquinho, dinamizar un pouquinho o que ven sendo as actuacións. O Ferreiro foi á misa, era a canción que tiña, non sou o vestido preto. Cando tocaron a Santos acordouse do martelo. Ten 4 estrofas esa canción. Pois vou apuntar porque así estou facendo unha lista, do repertorio. O Pedro foi tocar a redondela. Perdeu a gaita no monte, chora a muller por ela. Toca a gaita, Iriño, toca, non deixes de tocar. Cando te toca a gaita, todos se poden chorar.
E sobre todo, debaixo da miña cama teño un pelexo de lebre. E ti debaixo da túa telo o de año que che leve. O Sautelo cantaba nós moitas veces, o noso grupo. Pois sí, pois sabedes que utilizaban, pois eso, supoño que sería para facer un pouco de, para que non se xa unha cousa sosa de chegan os gaiteiros, tocan, marchan, non? É dicir, sacaban a xente. De feito, creo que hai un artigo non moi apropiado as palabras que puñen que sacou a bailar a unha señora pois que non era, puña que non era moi guapa daquela época, é dicir. Pero bueno, son cousas que se escribían na época, entón hai que collelo pois como realmente era. Teño outro apartado que son os gaiteiros de Sautelo e acompañantes, e aquí aparece a tía Andresa de Outeiro, a primeira, a tocadora de pandeiro. Onte falando con Guillermo Ignacio nas xornadas, según mal non recordo, dixo que é a primeira muller que temos constancia de tocadora pandeiro, incluso de toda Galicia. Xa daquela aparecen en notas de prensa que unha anciana de 90 anos, é dicir, estamos nos remontando o seu nacemento o 1830-1840, e xa tocaba daquela, fíxome gracia de hábil tañedora pandeiro e notable cantora de Lalás e Muiñeiras, ou tipo genuíno de raza celta. Eso faime gracia. Pero bueno, a tía Andresa, tocadora pandeiro, pois tamén acompañounas neste caso nunha actuación coa Sociedade Artística de Pontevedra. Poñémoslle nome, non lle poñemos cara porque non se cosa nunha fotografía, estamos falando de moitos anos atrás. Pero bueno, temos unha quinta membra, non, do grupo que ás veces pois podía acompañar. Unha das cousas que me chamou a atención é que os gaiteiros de Sautelo a veces levaban parella de baile, e levaban parella adulta e incluso unha parella infantil. Pois acordades de José Novás e de Luis Tilbe, pois aquí están. José Novás e Luisa Tilbe, a parella adulta, outras parellas, José Novás, Diana Pacheco ou Aquilina Méndez, e a parella infantil, Luis Medal Novás e Amelia Medás Novas Vázquez, perdón. Estou aquí lendo unha cousa porque Luis Medal Novás e Amelia Novas Vázquez son curmáns. Diana Pacheco e Aquilina Méndez tamén eran da Sociedade Artística de Pontevedra. José Novasolla e Efigenia Novasolla eran irmáns, e José Novasolla e Concepción Vázquez foron parella e tiveron a Amelia Novas, e Efigenia Novasolla e Antonio Medal eran parella e tiveron a Luis Medal, é dicir que eran curmáns, os da parella infantil eran curmáns. Como achei esta información? Polo Facebook. Vendo unha das fotografías, unha señora puña que o seu pai pois bailara cos gaiteiros de Sautelo. Entón eu automáticamente escribinlle e pasoume esta información. E agora imos de poñer cara á parella infantil que acompañaba os gaiteiros de Sautelo. Aquí están Luis Novas Medal e Amelia Novas Vázquez, nunhas fotografías que foron cedidas pola familia. Máis fotografías, están, eles dous son os rapaces, están nas dúas. Aquí tamén se pode ver a Luis máis a Amelia. E nesta última, que aparece, isto foi publicado o 1 de setembro de 1928, cumple de fotografía que puña Grupo de concurrentes al lunch ofrecido por la Sociedad Coruñesa de Urbanización. Pois aquí están os gaiteiros de Sautelo coa parella de baile infantil. Aquí podemos ver a José Novás e Luisa Tilbe, que era sobriña, Luisa era sobriña adoptiva de José, que era unha sobriña por parte da muller. Agora ven unha das fotografías que eu cando a vin tíveme que sentar, porque é unha fotografía inédita. A min alucinoume, dixen eu, miña nai, isto hai que facer algo con ela porque é impresionante. Sei que está na casa, non sei que non, está na casa dos familiares de José Novás. É a seguinte fotografía, é a Sociedade Artística de Pontevedra. Vou pasar dúas diapositivas porque unha é pequena, pero creo que xa merece vela en grande, que esta de aquí. Esta é a Sociedade Artística de Pontevedra.
A vosa dereita está Avelino Cachafeiro, coa gaita, vense máis gaiteiros por aí. Creo que unha das... Hai outro gaiteiro a vosa esquerda, arriba de todo, un pandeiro, pero esta é unha fotografía que eu non sabía dela, parece moi impresionante. Sei que foi da visita ao rei, que sei que está aí, que está aí arriba. Outra das fotografías que me impresionaron, isto é en Pontevedra, vale? Esta fotografía foi sacada nas calles en Pontevedra. Outra das fotografías da Sociedade Artística é esta, que tamén me parece unha auténtica pasada. Vese o gaiteiro de Soutelo, que é o que está coa gaita, está tocando aí no medio, está, bueno, ten o irmán Castor, está coa gaita pois posta debaixo do brazo, e os rapaces están aí diante, tamén é unha verdadeira xoia que estas fotografías están en Sevilla, ni siquiera están en Galicia. E a última fotografía inédita é esta, que tamén podemos ver aquí a Avelino Cachafeiro, tamén con toda a Sociedade Artística de Pontevedra. A Sociedade Artística de Pontevedra tamén daría para facer un libro. Eu teño moi pouquiño información, pero daría para escribir un libro. Vale, gaiteiros de Soutelo en imaxe, pois máis fotografías. Estas vounas ir pasando cara adiante porque quero me centrar despois. Pois teño aquí tamén o álbum de estampas galegas, o original, coa súa fotografía, e o que vos dicía antes, a fotografía dos cruceiros. Esta foi o mesmo día, pero son dúas fotografías diferentes. Nunha temos xente por detrás, e noutra xa non. O mazo do bombo de Fermín, unha está no alto, e outra está batendo directamente no bombo. É dicir, son dúas das imaxes diferentes, pero sacadas no mesmo día. Unha pon Santiago de Compostela, tipos gallegos gaiteiros. É unha postal, unha tarjeta postal, que se mercaban antes, e a outra está aquí, neste álbum, Estampas de Galicia, da colección Casado. Son estampas de Galicia, pois típicas da zona, de cada zona, e aparecen como San Miguel de Olla, e aparecen os gaiteiros. E non é San Miguel de Olla, o que vos dicía antes, é na Franqueira. Máis fotografías en Muxía, outra que aparece. Nas festas de Santa Tegra, aquí a teño un grande, a ver se me cambia, espera, paseime, aí está. Non se ve a Avelino porque o tapa o rapaz que está aquí no medio, pero sí que se ve a Fermín co bombo e os irmáns. Como podes ver, os gaiteiros iban diante da percusión. Máis fotografías publicadas na revista Miscelánea, máis fotografías, estas moitas delas están en internet. Estas son empregadas para as revistas célticas e demais. E esta fotografía da colección da familia Gil de Ponteareas, dos artesáns, que me chamou a atención porque aquí veselle ben o bigote a Avelino xa. Nunha das festas, o 2 de decembro de 1933, según puña ali na fotografía. Pero bueno, chamou moitísima atención, eu esta tampouco a coñecía, esta fotografía. E agora imos á parte que os gaiteiros nos gusta, que é os instrumentos que conservamos dos gaiteiros de Soutelo. Eu empecei no mundo da gaita da man de meu pai e a raíz de aí entrei no grupo Os Gaiteiros de Soutelo e Coros e Danzas da Terra de Montes, dirixido por Avelino Alberte, que era o sobrinho de Avelino Cachafeiro. Eu teño moitísima relación coa familia. Fai uns anos, facendo unha investigación por outras cousas, saliu o tema dos gaiteiros de Soutelo. Pola casa dos gaiteiros de Soutelo, pola casa de Avelino, pasou moitísima xente a recoller, moita xente a preguntar, e díxome, vouche ensinar unha cousa que teño aquí, que creo que non me ensinei a ninguén. Entonces sacoume unhas cestas da froita de plástico, cun pano por riba, puxo ali, quitou o pano, e apareceron estes punteiros. E dixo, mira, estes punteiros eran de Avelino Cachafeiro. Eu dixenlle, vale, que fan aquí? Que fan aquí?
Dice, mira, se me permites facerlle unha fotografía, entón, se me permitiu, puse un papel branco para que se viran ben, saquei unha fotografía, bueno, este é Avelino Alberte, e dixome, non, é que teño máis cousas, teño un bombo, que sei que era o bombo do cuarteto, máis un tambor que era de Avelino, non era un tambor do cuarteto, pero era un tambor que tiña Avelino na casa. Sei que o color vermello pois o pintaron despois, para darlle un pouco de color, e dixen, pois, se algún día quere desfacerse disto ou que tal, pois xestionolle eu con quen queira, con algún museo, con tal, e dixen, no, de momento os instrumentos van quedar aquí, os teño custodiados e tal. Avelino morreu, a familia directamente dixeme, mira, entregámoschos a ti, fai con eles o que estimes oportuno, eu dixeme, pois vou intentar darlle a máxima difusión posible, porque isto son cousas que a xente ten que conocer, e nada, aquí os teño, despois volves ensino, unha vez que rematemos todas as presentacións, pois saco vos os punteiros para que os poidades ver, porque teñen bastantes peculiaridades. Falei tamén con Francisco Vieitez, o fillo de Francisco Vieitez, o que tocara a percusión cos gaiteiros de Soutelo. E un día falando con el por teléfono, díxome que tiña unha gaita de Avelino na súa casa, en Venezuela. Eu dixen, pois se me pudiera mandar unha fotografía, estaríalle moi agradecido. Entón, buscouna e mandoume unha fotografía. E díxome, bueno, cando vaya a Soutelo, levocha para que lle saques unhas fotos en condicións, que el sacara, era un señor maior. Entón, nada, seguimos falando, tema da pandemia, decíame que as cousas en Venezuela estaban moi fastidiadas, que cada vez vía máis difícil poder salir de Venezuela naquela época e que a cousa iba a se dilatar no tempo. Eu dixen que non pasaba nada, que prisa non había. O instrumento está localizado, xa cando usted veña de Venezuela, pois xa lle sacamos unhas fotografías. E un día que me dixo, mira, vouche mandar a gaita, vouche mandar, porque vexo que a cousa non mellora. Entón, por mediación da Hermandade Galega de Venezuela, pois mandáronmo para aquí. Eu dixenlle que tan pronto chegara, que xa o avisaba, que estaba aquí a gaita, que lle iba a sacar unhas fotografías conforme a gaita estaba aí, que se en algún momento quería recuperala, pois ya volví a entregar, por si pasaba calquer cosa. Con mala sorte que quedou enfermo con COVID e faleceu. A gaita está aquí, e nada, estoulle tanto a Avelino Alberte, a familia de Avelino Alberte, como a Francisco, sempre lle digo eternamente agradecido, porque estas cousas agora están todas xuntas, aquí están todos o material que se conserva, e polo menos está localizado, teño eu ensino sen ningún problema, é dicir, non o teño guardado nun caixón como podería estar pois noutros sitios. Entón, pois eso, eu teño material, onte expuxeno nas xornadas, pódese ver, pódese facer o que se queira. É dicir, a miña intención incluso medir os punteiros, facer unhas medicións, facelas públicas, de que todo o mundo teña información de cales eran os calibres dos punteiros, sen ningún problema, por se queren facer réplicas ou o que se queira. Feito, eu toquei este ano cun dos punteiros de Avelino nun acto que se fixo en Soutelo, e os punteiros pódense ver que pódense tocar, é dicir, sen ningún problema, pódense empalletar e están en boa conservación. Hai algúns que non, pero bueno, hai dous ou tres que sí que se poden tocar. Entón, nada, despois volves ensino porque os teño aí empaquetados, e despois xa pasaríamos á zona discográfica, e xa vou rematando. Se me lío moito, vou intentar ser un poquinho máis rápido. Os gaiteiros de Soutelo gravaron un total de 6 discos na Casa Regal, é dicir, 12 pezas. Cada disco tiña unha canción por diante e outra por detrás. Estos son os discos de pizarra orixinais da Casa Regal, porque despois foron reeditados por Columbia. Orixinais da Casa Regal teño 3, que son estes de aquí, son Farruquiña chaman a porta, Foliada de Luxán, este sería un deles. Falando co arquivo musical vasco, faleille depois que tiña este material e demais, díxome, cuidado cos discos de pizarra,
que son frágiles pero duros. E dixen, como vai ser unha cousa frágil e dura? Dixe, sí, porque son duros porque podes reproducilos e tal, pero con tal que caian ou tal, parten. É dicir, aparte, hai que andar con moitísimo cuidado. Teño tamén a folía de Tenorio máis Alborada de Rosalía de Castro, aquí. Outro dos discos, a pegatina, bueno, a galleta é a mesma. E despois teño o que lle chamo eu a xoia da corona, que isto en mercado de segunda man, eu non me calo nada, paguei 350 euros por el, son cartos, pero bueno, sarna con gusto non pica, que é a Muñeira de Chantada. A Muñeira de Chantada xunto co Fandango de Pontevedra, aquí están os dous. Comentaba Barreiro no alalá de ouvirmos, cando digitalizaron os discos, que foi difícil digitalizar a Muñeira de Chantada porque todos os discos de pizarra que atopaban estaban rotos por fora. Entón, o principio da Muñeira de Chantada, aparece Abelino falando, é que non eran capaces de atopar un. Entón atoparon un que sí que estaba ao inicio, pero ao final non, e atoparon outro que estaba ao final, pero ao inicio non, e empataron os dous. Entón, este vese que está ben conservado, pero cara ao final salta. É dicir, ti polo a reproducir, e escoitalo ben, pero chega un momento que o disco salta. Pero bueno, este é un disco original, son os discos, todas as grabacións que hai posterior son duplicados destos. É dicir, estos son os discos originais, os que publicou Casa Regal, que son os tres que conservo. Despois, hai máis que se publicaron por Columbia, que tamén era Casa Regal, porque tiveran problemas a empresa, e cambiaron o nome, voltaron a facer os discos, pero co logo de Columbia. Pois teño o resto, pois Alborada de Folía de Barro de Areu, que é Folía de Barro de Arén, que hai un fallo, de feito Barro de Arén é un lugar que está ali pretiño de Soutelo, e Alfonsina, Alborada de Rosalía de Castro, coa Folía de Tenorio, a Volta da Festa, tamén todos de Hecho de Arqueridiña. Aquí a galleta de Columbia xa é de outra cor, dependendo da época na que se fixese a reedición. Incluso hai outras verdes que se mandaban para fora ou que se imprimían xa directamente, que se facían directamente, pois, por exemplo, en Bos Aires. Hecho de Arqueridiña coa Volta da Festa, bueno, a Rianxeira, que pon aquí Folía das Rías Baixas, pon Rianxeira, co Estróupeles Tróupele, que hai xente que pon Estróupeles e non sei. Pois aquí según aparece Estróupeles Tróupele. E nada, a Farruquín chama a porta, non ves? Son edicións de Columbia, pero unha é vermella e outra é azul. Vale, estos son discos originais que se conservan, aquí está o catálogo, vale? E aquí o que vos comentaba antes, as grabacións foron no 1928 ou foron no 1929. O que está publicado ata agora pon que gravaron no 1928 no mes de xullo no Teatro Principal de Pontevedra e que coincidiron coa Coral de Ruada máis coa Banda Batallón de Mérida. Vale, ata aí todo correcto, entón gravaron no 28, non hai ninguna dúbida. Pero no 1929 publicase, vos acordedes nunha cousa que vos dixen no 1929 que publicaron unha entrevista a Avelino Cachafeiro? Vale, pois nesta entrevista pon que nese ano pon aquí está, nosotros hemos impresionado una docena de discos para la Casa Columbia no 1929, perdón, que cambiei, e pon, estoy enterado, en julio, en Orense, colaboraron ustedes unos buenos, bueno, que cobraron vostedes un cartos por iso, pero pon iso, pon que foron feitos nese mes de xullo de 1929. Entón, claro, aí xa non me saltan as fechas. Se foron no 28, como eles din, porque de feito, na autobiografía de Avelino Cachafeiro, pon que gravaron no 28. Na autobiografía de Castor Cachafeiro, pon que gravaron no 28. Tamén din que gravaron co Coral de Ruada, tamén din que gravaron coa Banda Batallón de Mérida. No 1929 aparece unha entrevista a Avelino Cachafeiro dicindo que fixeron os discos no verán dese ano. Coincidiron coa Coral de Ruada? Coincidiron coa Banda Batallón de Mérida? Pois se coincidiron, a Coral de Ruada mais a Banda Batallón de Mérida gravaron no 29, no Teatro Principal. Entón, están aí as datas que saltan. A que lle facemos caso? A eles, que o puxeron nas autobiografías,
ou as notas de prensa, que tampouco aparecen nomeados os gaiteiros de Soutelo. A Casa Regal mandaría un equipo a gravar, porque claro, antes mandaban un equipo como se facía ahora, de feito estos son discos eléctricos, é dicir, xa foron grabados con micrófonos, mandarían unha unidade móvil, por así chamala, ao Teatro Principal de Pontevedra en 1928, e un ano despois mandarían outra para, dubido moito, porque isto utilizarían seguramente varios días, viña un grupo, tocaba, gravaban, viña outro, tocaban, gravaban, viña outro, tocaban, gravaban. De feito, nos discos aparecen uns números marcados, que non se poden ver, que é o número de matriz. O número de matriz é o número que se llevan dando os discos, pois conforme grava. Se grava, por exemplo, Álvaro, pois chamámoslle 1, se grava Pepe, chamámoslle 2, 3, 4, que sexa. Entón, os números están correlativos, é dicir, tiveron que gravar, non sei se o mesmo fin de semana, pero sí que tiveron que gravar correlativos. Non hai ningún documento que digan, non, é que no medio xusto gravou outro. Non, gravaron eles. Aquí podemos ver o catálogo de este original do disco Regal do 1929, que aparecen os discos que se fixeron, que se estaban vendendo, pois está eso, o Coro de Ruada, os gaiteiros de Soutelo, os solistas da Coro de Ruada, Cuentos de Joselín e Banda Batallón de Mérida. En principio, eles gravaron xuntos. Entón, claro, se as notas de prensa poñen que foi no 29, pero eles puxeron que foi no 28, eu fíome un poquinho máis do que pon a nota de prensa e non da memoria de cando fixeron as autobiografías, porque ás veces as datas pois bailan un pouquiño, non? De feito, entre o 28 e o 29 pasaron un mogollón de cousas para eles, pois morreu Fermín, foron ás Américas, é dicir, unha serie de acontecementos que ás veces pois as datas van saltando, non? A min pásame agora, cando foi, sobre todo agora co tema da pandemia, cantos anos hai? Cantos anos? No, 4, 5. Pois daquela, con tantas cousas que estaban vivindo, pois seguramente lle saltaban as datas. E aquí están a fotografía de os gaiteiros de Soutelo, pois que dentro do como se chama, do libriño de discos da Casa Regal, non? Depois volveuse a publicar un catálogo xeral no 1930, que este de aquí, que tamén aparece, bueno, aparece todos os discos que a Casa Regal pois tiña a venda, sí? E aparecen eso, os gaiteiros de Soutelo dentro do catálogo, pero bueno, isto xa é un catálogo posterior do 1930, pois isto simplemente era adicado á música galega, este xa é o catálogo xeral de todos os discos, hai música clásica, música por rexións e demais. E depois as reedicións que se fixeron de todos os discos dos gaiteiros de Soutelo, que se aproveitaron pois para facer tamén unha escolma de grabacións. Son os míticos discos pequeniños, estos sí que son máis fáciles de conseguir en tendas de segunda man. De feito, están pensados sobre todo para mandar fora, porque, bueno, músicas de Galicia, folclore gallego, pois para mandar a xente que está emigrada. Entón, isto é un pouquiño a visión xeral que teño eu agora mesmo dos gaiteiros de Soutelo máis de Avelino Cachafeiro. Tanto coas datas, que sabedes que hai cousas que todavía non están de todo correctas as datas, pero bueno, xa polo menos temos unha visión un poquinho máis completa do que foi o cuarteto máis a vida de Avelino Cachafeiro. Castor Cachafeiro tivo outra vida paralela despois na migración en Venezuela, que tamén daría para escribir moitísimo, porque, bueno, fundou o grupo de gaitas celtas, gravaron un disco alá, moveuse moitísimo, tocou aquí tamén no 90 e pico coa Diputación de Pontevedra, fixeronlle unha homenaxe. Hai unha grabación da Miña de Ponte Sampaio que editou Juanjo Fernández no libro de Adelino Pichel e os gaiteiros de Forcarei, que se pode escoitar a Adelino Pichel tocando. Nada, se tendes algunha dúbida, vou ir sacando os punteiros. Sí. Non sei se é importante, pero teme contado meu pai que se aprendeu de memoria todos os temas dos gaiteiros de Soutelo
porque no cine que habían asados que se chamaba El Centro, poñían a música do gaiteiro do sector todos os domingos antes da sesión. Entonces, de tanto escoitar, tal, acabouse aprendendo de memoria todos os temas, ¿no? Dato curioso. O cine queimouse e desapareceron os discos, lóxicamente. Sí, sí. Ademais, eran uns discos que tiñas que ter un reproductor para escoitalos, os reproductores que había aqueles eran bastante arcaicos. Eu trouxen hoxe un supuestamente portátil, pero sabedes que é bastante grande. Isto é un gramófono, unha gramola, portátil, non ten campá, é dicir, ti chegabas co disco, púñalo, dabaslle corda, enganchabas aquí, vale, aí quedaría enganchado xa, daslle corda, e tirarías o que ven sendo a agulla, aí está, aquí sacas a agulla, pois o disco. Entón, claro, isto é supuestamente portátil, pero tens que ter un armatoste destos na casa que ocupa bastante. E despois non sei como sería o tema da distribución, onde se poderían vender, adquirir, porque, bueno, eso, os tempos agora da música é moi fácil, agora en calquer sitio podes mercar os discos, pero daquela, aparte que mover discos destos, que non se rompan, eu mercara un tamén de segunda man, chegoume roto, eso que viña moi ben embalado, pero claro, isto parte, isto cae e parte, entón pois hai que andar con moito cuidado e demais. Pero sí, sonaban tamén na radio, de vez en cando os puñan. Sí, sabes tamén que tocara un trozo do son, e hai fotografías, bueno, non sei que datos pequenas ten, pero eu vinas. Pois descoñezo. Había unha zona, un porto do son, había unha concentración de hórreos e aparecen eles tocando ali e máis tamén baixando. Pois descoñezo, teño que ver se teño algunha así nunha das carpetas do ordenador, pero non me sona, polo menos que me veña agora a cabeza. Vinas eu, sí, que me enseñaron, pero que bueno, deixino quedar. Sí, hai xente que ten cousas na casa e as quere compartir e outras que non, ou simplemente eso, pois teño isto, pero tampouco sei moi ben o que teño, que facer con el, se compartirse, non? Pero sí, pois é un dato interesante e curioso, sobre todo pois agora para tirar do fío. Claro. Por todo son, xa me quedei co tema. Sí, por eso. Por exemplo, fai pouco atopei isto, que é o Monte Santa Tecla, que pon 15 tarjetas postales con fotografías del histórico monte, editadas por Jiménez Hueto. E aquí aparecen eles, bueno, tamén son postais, e aparecen eles nas festas do monte, que vos ensinei antes, unha delas, que non sabía Abelino Cachafeiro, que estaba un rapaz diante, non sei se vos acordades, que aparecía cunha bandeira moi grande, que era... Ahora non a topo. Nada, que había un rapaz diante, eles estaban tocando, que vos comentei que os gaiteiros iban diante da percusión. Bueno, pois atopei isto e aparecen aquí tamén. Aparece a mesma bandeira, pero aparecen dende outro ángulo. Aparecen eles aquí en pequeniño. É dicir, son cousas que aparecen que ao non estar nomeadas como gaiteiros de Soutelo e tal, pois moitas veces pasan desapercibidas. Parecen, bueno, hai uns gaiteiros aí. Entón, tens que andar un pouco con ollo, se che gusta o tema, e dicir, pois, vou ver quen son, senón, pois, eu veixo esta postal e veixo, mira, hai aquí unha persoa cun tambor e tal, pois non lle dou máis volta. Pero sí, está ben saber iso, polo tema de despois buscar un poquinho. Vale, nesta maleta teño os instrumentos, os punteiros os teño metidos nos míticos churros das piscinas, non sei se coñecedes os de nadar. Pois abrimos a mitade e fixen uns socos no medio para telos. Hai un deles que non sei de que artesán é, que é este. Onte falando con Pablo Seoane, díxome que seguramente podía ser de Represas, de Ponteareas, pero sí que non teño nin idea de quen pode ser o artesán. Ui, perdón. Este sería un deles. Vou sacar o resto.
Vou sacar todos os materiais e así non ando coa... Ao final vou ter que utilizar o resto da mesa. Ides ver que as madeiras están bastante ben conservadas para os anos que teñen. Hai algunhas que están golpeadas, pero bueno, o tema de polilla e demais non hai. Entón, eso xa é un punto a favor. Aquí está todo. Estos serían as copas do ronco. Isto é de poceiro, feitas por poceiro. Son varias pezas que se conservan, pois a verdade é que bastante ben. Conservase bastante ben, non teñen ninguna fenda, ningún golpe. É dicir, poderíase utilizar tranquilamente para tocar. Tamén hai, bueno, estas tamén son de poceiro. E despois hai de Riobó, da Estrada, que estas sí que teñen máis uso, seguramente serían coas que máis utilizaban, e despois de curiosidade, a que vos parece isto? Donde vos parece isto? Ves algún... Asturiano, non? Pois é asturiano, en principio é unha parte do ronco asturiano, e se vos fixedes aquí está cortado, é dicir, debeu coller unha serra e serrar. Para que? Pois seguramente para adaptar o ronco. É dicir, o mellor tiña un punteiro e quedaballe o ronco moi grave e dixo, pois aquí a das bravas. Colleu e cortou. Entón isto é curioso, porque eu tamén cando vin dixen, anda, Asturias. Por que Asturias? El traballou en Asturias. Cando fora novo, seguramente ali contactou con algún artesán ou con algún gaiteiro, dixo, pois gústame como son este ronco, vou mercar ou traer algún, ou mellor intercambiou un ronco por outro. A saber, aquí hai eso, dixen, anda, mira, un ronco asturiano en Terra de Montes, cousa rara. E a parte do ronco asturiano, temos este punteiro, máis este, que tamén son asturianos. Falando con Chus Solís díxome que serían de cogollo os dous punteiros. Este está bastante perxudicado. Sí? Son máis grandes. Sí. Sí, aparte son bastante grandes os dous, se o comparamos xa directamente con este. E que tampouco sei nas fotografías, eu creo que algunha fotografía vese con isto, co tema do ronco. Entón, o que habría que facer, o seguinte que podría facer era facer unha comparativa das fotografías co material que teño. É dicir, para ver realmente con que ronco tocaba. Os punteiros os vexo máis difícil facelo porque temos un de Riobó, que é este. De feito, eu falara con Joaquín Espiña para ver para que me confirmase se era do seu obrado e díxeme que sí. De feito, ten anotado incluso as datas onde Avelino se encargara varias cousas, entre eles o punteiro. Este sería un de Riobó que tamén se conserva, tamén dentro do que está pegado, vese bastante ben. Deixámoslo aquí. E despois dous máis de Riobó. A zona de Terra de Montes tocaba moitísimo con Obradoiro Riobó. Riobó e Poceiro. As gaitas que se conservan. Sí. Pois mirade, este punteiro, por exemplo, é de Poceiro e ten outro igual de Poceiro. Aquí están, dous punteiros de Poceiro. Agora ben, está o eterno debate de tocaban aberto ou tocaban pechado.
Eu non o teño claro. Bueno, non o teño claro. Para min non tocaban en pechado, porque para min tocar en pechado é tocar sempre en pechado. É dicir, un gaiteiro que toca en pechado sempre. Non, é que a veces hai notas aí que sí que se escoita tal, vale, pois entón, se en algunhas notas sí que lle escoitamos pechado e noutras non, pois para min tocan aberto, pero a veces fai pechado, por ornamentación, por estética, por afinación, por lo que sexa. De feito, destes dous punteiros, os buratos xa non son iguais. É dicir, non ten uns buratazos, este vai empechado, vai bastante ben empechado, este non vai empechado, este vai en aberto. Entón, faría probas el, serían así os dous? Non o sei. Pero bueno, se escoitas algo lá de Rosalía de Castro, escoitas de vez en cando en alguna pasaxe e diste, aí está facendo pechado. No, pero aquí na baixada facendo limpio. Escoitas o dúo, cando tocan os dous xuntos e diste, joder, están facendo todo super limpo. Que hai outra xente que defende de, non, que tocan un pechado, pero tocan un pechado tan limpo que non se lle escoita o claqueteo. Entón, está aí o debate. A min é unha cosa bastante interesante que se podería... Outro dos proxectos que se podía facer era empalletar todo isto e facer un día unhas charlas. Tamén podría tocar un empechado outro en aberto. Tamén podría ser o caso, tamén podría ser o caso. Os punteiros son distintos. Tamén podría ser o caso. A cuestión é que estes dous punteiros foron tocados polos dous, porque aínda queda outro punteiro en discordia que non o teño aquí. Claro, que aínda queda... hai un dos punteiros que non teño eu, que ten outro familiar que ese sí que se ven nas fotografías que están tocando con eles, entón, claro, poderían ser este un de Castor e outro de Avelino? Pois poderían ser. Podría ser todo de Avelino e Castor que tivera outro, tamén podría ser. Castor Cachafeiro tocaba en aberto, polo menos cando era maior. É dicir, ensinoulle ao resto dos alumnos en Venezuela que tocaban en aberto. Entón, eu se toco sempre en pechado, vou ensinar no meu sistema aos alumnos, non? Para que vou andar cambiando. Se toco en pechado, pois os meus alumnos van en pechado, pero Castor tocaba en aberto. Entón, claro, facer ese cambio de pechado a aberto, pues, parece un pouco, non sei, darlle demasiadas voltas ás cousas. Entón, estes dous punteiros son de Poceiro. E a gaita que veu de Venezuela, que é esta, que chamamos a gaita viaxeira, gardo o... Así foi tal cual me entregaron. É dicir, o señor a tiña así dentro dun armario, e chegou de Venezuela e chegou así. Entón eu guardo tamén o envoltorio, viña tamén con nó aquí, e agora vou la ensino porque parece que o círculo péchase dun dos roncos. Vale, ten en conta que isto todo está en Souto de Montes, isto que está aquí está en Venezuela. Por qué? Porque Avelino, cando marchou para Venezuela, Francisco dixolle, mira, vas levar unha gaita, deulla. Entón, tan pronto vin isto, dixen, ostras, isto sóname. E aparte está cortado. Dixen, pero si, o mismo que este. Entón, porque dicíame, e como sabes que era de Avelino? Eso surdiu un día nun debate, e como sabes que era de Avelino? O mellor era unha gaita que tiña, dixen, home, mira, se isto estaba en Soutelo, isto estaba en Venezuela, son as mesmas madeiras, están as dúas cortadas, hombre, todo apunta, non, a que é a gaita de Avelino. Pero bueno, para que vexades, este sí que se lle ven os cortes aquí, non sei con que debeu facer, un machado, sí que se lle ven os cortes, pero bueno, sí que se pode observar que é a mesma madeira, é dicir, é o mesmo corte, a mesma madeira, o mesmo color, as dúas asturianas. Aquí sí que temos isto, a copa do ronco, outra copa do ronco que tamén se conserva, tamén está bastante ben. E o punteiro, máis a primeira, esta sería unha delas, e este punteiro, se vos fixades no burato abaixo, estiveron aí facendo máis. Para que? Pois non o sei. Sensible subtónica? Non sei. Non sei, habría que probalo e demais. Mello lle quedaba un pouco alto e dixo, pois, máis para baixo. Pero de feito están, o sea, notase que son dous buratos diferentes. Non é que abriran, non, é que depois
se queres, vémolo máis de cerca. Se vos fixades, son 2 buratos postos á vez. É dicir, non é collín algo e rasquei ata facelo máis. Non. Está doblemente furado. É curioso. Está doblemente furado. Ao motivo, o descoñezo. Pero bueno, gracias a isto pues podemos ver. O José Romero, o meu home, desas cousas facía ser moito. Cando lle vía os punteiros que non lle afinaban ben, abríalle máis e depois tapaba con corcho no lado onde lle cortaba. Onde lle cortaba, claro. Para buscarlle a afinación. Para buscarlle a afinación. Exactamente. Estas se utilizaban, bueno, como me sale ahora, cera. Pois facía iso. Utilizaban cera. Para afinar ben, recortaba para o outro lado onde lle parecía, e no lado onde quedaba o hueco que cortara, metía un corso de ali e tapaba, e conseguía afinar ao seu xeito. Sí, pois este tamén debe ser así. De feito, vese que moitos dos buratos están, eu vou meter algo para abrirlos un pouquinho e demais. Vamos, que eu creo que, polo que se ve, gustaba de facer cousas e buscar novos sons, non? Isto non, pois métolle a man e ando neles para buscar afinación. Entón, isto é o que ata o día de hoxe se conservan de instrumentos. Se non vos quero dar máis a lata, entón gustaríame rematar a tarde de hoxe, bueno, dando outra vez as grazas á Asociación de Gaiteiras Galegas por terme convidado, escoitando os gaiteiros de Soutelo. Non sei se queredes escoitar algún disco en particular, algunha peza en particular, ou... Teñoas todas, creo. A Volta á Festa, a Miña Chantada, a Folia de Barro de Arén, a que querades, ou como se queremos escoitar varias. Eu normalmente, cando a última vez que o puxen a soar, puxen a Miña Chantada, para escoitala, e así tamén vemos como sona cando salta a... Sí, mira, parece que estamos topando a... non, sen ningún problema. O tempo no solo, non é, a verdade que para nada. O que pasa é que eu particularmente quería aproveitar para saber o seguinte. Os irmáns Ferralla teñen algo que ver na autoría da Muñeira de Chanzada? Que hai deso? Eu non... Si o sabes, non? Sí, non busquei, é dicir, non profundicei neso. No tema das autorías. Non hai nada, non? No tema das autorías eu non profundicei. Eu faloche do coñecemento que teño Avelino Cachafeiro. Avelino Cachafeiro, na súa autobiografía, pon o seguinte. O tema está claro que non é para gaitas. Pon o seguinte, e igual abro aquí un debate que é interesante, que pon, bueno, en el año 1928 he contraído matrimonio, Este mismo año impresionamos unas 12 canciones en discos de Casa Regal, recitales de canto y gaitas, cuyas partituras soy yo, Avelino Cachafeiro, el autor de música y letra. La Casa Regal me traicionó cuando registró los discos. En vez de ponerme como ejecutante y autor, solo pusieron, entre comillas, obra de tal por los gaiteros de Soutelo de Montes, director Avelino Cachafeiro. De esa manera, la sociedad de autores empezó años más tarde a pagarme cada año una miseria de unos céntimos por ejecución, a pesar de yo haber registrado en autores las partituras que hemos impresionado. Entón, son eles os autores? Douche a miña... Eu falo da Muñeira de Chantada. Vale, eu vouche falar da miña versión. E a versión que tamén dá a familia, é dicir, temos a teoría que non é o autor. De que non é o autor. De feito, nas grabacións, se vos fixades nos títulos, e se vos fixades nas pezas grabadas, eu teño a teoría de que hai unha produción musical por detrás. Produción musical falo a alguén que lle di, mira, ides gravar estes temas. Porque estamos falando de Alfonsina, Canuto Barea, Alborada Rosalía de Castro, A Volta da Festa, que non é unha peza tradicional de parte A, parte B, repetimos varias veces e rematamos na primeira parte con final longo. Hecho de Arquediviña, son pezas dunha execución que xa requerían unha preparación. Coñecer a algún autor, por exemplo, Canuto Barea. Entón eu creo que andaba detrás Juan Serrano, o director da Artística Pontevedra, aí tamén un pouco como asesor do repertorio.
De feito, falando con Xosé Luis Miguel, Pilis, díxome, canto duran cada parte das grabacións? Non teñen que ter unha duración máxima de 3 minutos. Unha teoría. A miña chantada como remata? Non, a miña chantada non se repite nunca as partes. Se se chegan a repetir non daba a duración, non? Pois unha das teorías pode ser que fixeron así para que entrase, para que non quedase moito espacio detrás. En plan, se facemos primeira dúas voltas, que mellor quedaba 1 minuto sen tocar, pois dicir, pois mal, imos coller a primeira parte, a segunda parte, imos a facer unha vez e así xa completamos o tema. É dicir, que creemos que hai unha elaboración por parte dos gaiteiros e por parte de algún produtor musical, e me chaman así. Pero bueno, isto é unha teoría que tanto miña e o tema da miña chantada por Xosé Luis Miguélez. Eso. Tema de autorías, nos creemos que non, que el iba polas festas, escoitaba, de feito o repertorio que ten, danzas de espadas, por exemplo, de Marín, é dicir, iba aos sitios, a Folia de Barro de Arén, eran melodías que cantaban e tocaban as pandereteiras dali, e seguramente gustoulle e incorporouna no seu repertorio. Seguramente esta muñeira pois a escoitaría, pois daríalle unhas voltas, cambiaría, e a gravaría. Para mí o impepinable é que a miñera chantada, que impuso a miñera chantada en coñecemento tal, foron eles porque a gravaron, é unha peza tocada en modo menor, a primeira parte, é unha execución cos instrumentos daquela época e demais, unha peza moi ben executada. Entón, autoría ou non autoría? Eu, a opinión personal, digo que non. Despois hai moitas teorías. Eu, pola información que teño, claro, a Muñeira de Chantada atribúyese a él despois de ganar no 1924 con este tema, pero parece ser que perteneció aos irmáns Ferralla, que eran músicos desa sociedade. De feito, eso, teño unha lista de temas que tocaron eles. Alguna vez foiches comentar o dos irmáns Ferralla? Sí. Sí. Eso está aí... Está aí na... Sí, o tema da miña chantada dá para falar. Pero bueno, eso, non hai ningún documento que diga que sí nin que non. Eu teño a miña teoría esa. A familia, de feito, foi un dos temas que saiu cando se fixera o roteiro pola Gagá en Soutelo. Creo que fora Oli que preguntara de Abelino Cachafeiro, miña chantada, tal. Pois Bautista Alberte, que é o sobrinho de Abelino Cachafeiro, é o que leva un pouco o legado cultural, pois dixo eso. Dixo, eu non sei se sí, se non, pero o que está claro é que miña chantada grabou na él, é unha das pezas que se popularizou pola grabación. A ver, é un binomio perfecto, non? Sí. Gráficamente, desde logo, é así como debe permanecer, pero bueno, que sí, que a autoría que... Sí, son datos curiosos que, ao final, pois iso, o repertorio, aparte do repertorio dos gaiteiros de Soutelo que está grabado, para mí é un repertorio moi ben escollido, moi ben escollido, ten de todo. O que pasa que non conseguín ver a firma da partitura original. Pero sí, iso, que as grabacións para min hai de cuarteto, hai de gaiteiro solista con voz, é dicir, están escollidas, non se meteron 4 a gravar ali e o que salga, están ben escollidas. Entón non sei se quero escoitar un particular, poño a miña chantada, quero escoitar a miña chantada. Bueno, ides ver que vai saltar ao final. Aí está.
Sabes que o son non é... Pero bueno, estamos falando de discos que dentro dos anos van ter 100 anos.